1:33 en directo nos estudios de Onda Cero, como cada lunes está connosco don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Señor Verea, moi bons días. Bo día. Como está vostede? Moi ben, un placer estar aquí nos estudios de Onda Cero. Moitísimas gracias. Ahora yo vou preguntar por o revuelo que se montou esta fin de semana. Hai incredulidade, sorpresa con respecto á figura de Moncho Reboiras, se quen ou non. Esta figura de ter unha estatua, un monumento en Santiago de Compostela, chama canto menos a atención de moitos composteláns. Pero bueno, o máis inmediato esta mañán tiña vostede comparecencia ante os medios de comunicación. Teño entendido que para falar de vivenda, verdade? Sí, para denunciar unha evidencia, a inacción absoluta do goberno de BNG de Compostela Berta en todo o que ten que ver coa vivenda. A vivenda é o principal problema que hai hoxe en Santiago, o problema que máis preocupa ás familias e aos mozos. E lancei unha pregunta: que fixo este goberno nestes anos, nestes últimos 3 anos, para mellorar o problema da vivenda na nosa cidade? Bueno, pois o resultado está á vista de todo o mundo. 0 vivendas públicas municipais e 0 alugueiro público municipal. A vivenda máis cara que nunca. O alugueiro máis caro que nunca. A empresa pública de vivenda nada se sabe. Que fixeron co solo público? Bueno, pois outras cidades cederonlle ese chan á Xunta de Galicia para que construíra vivenda pública a un prezo asequible. Que fixo aquí en Santiago BNG de Compostela Berta? Chantaxear a Xunta de Galicia pedíndolle contraprestacións por ese solo, ou mercantilizar, é dicir, vender ese solo, e polo tanto imos ter vivendas aínda máis caras. Non pode ser. Non pode ser que o principal problema que sofre Santiago sexa pois o último da lista dun goberno completamente desaparecido e que o único que fai é utilizar o da zona tensionada como excusa. E, polo tanto, dixen claramente, o gallá se declare xa zona tensionada, que se demostre que non funciona, empecen a traballar de unha vez, porque os datos están aí. A zona tensionada non funciona en ningunha cidade que se puxo en marcha. En Coruña, por exemplo, a última, pasaron de 700 alugueiros o mes en xullo do ano pasado a 200 ou 300 en febreiro. Por tanto, unha caída masiva, unha desaparición do mercado dos pisos en aluguer. Bueno, pues a vivenda, un dos principais asuntos que máis preocupa aos composteláns, pues a moitos veciños que veñen a vivir en Santiago. Bueno, señor Verea, o monumento, a estatua que da cal está falando todo o mundo, moitos composteláns están sorprendendo da biografía do personaxe de Moncho Reboiras, pois que nos coñecía, pois xa o coñecía, e que non o coñecía, pois se sorprende un pouco ou moito de que se teña inaugurado unha estatua a Moncho Reboiras en plena Rúa Carreira do Conde. Tamén hai composteláns que defenden que Compostela, que a capital de Galicia, teña unha estatua, unha figura a Moncho Reboiras. Como ve vostede esta polémica? Me gustaría preguntar se vostede, alcalde, retiraría esta estatua? Respondo xa a segunda cuestión. Sí, retiraríamos esa estatua porque non ten consenso democrático a súa instalación aquí na nosa cidade. Eu o venres di unha rolda de prensa para denunciar esta cuestión, porque para min e para moitos santiagueses é o suficientemente grave. Rompen o consenso. Colocar unha estatua nun lugar tan simbólico como é Carreira do Conde con Xeneral Pardiñas sempre se fixo por consenso. E ademais lanzaba un reto, que alguén me poida decir cal é a relación de Moncho Reboiras con Santiago de Compostela. Eu pido que alguén me diga cal é a relación de Moncho Reboiras con Santiago de Compostela. Lancei o reto o venres pasado. Porque o único que sabemos é que pois un héroe do BNG, un referente para a UPG, volve a ser máis do mismo. Bandeiras, estatuas, ideoloxía, todo o que ten que ver co BNG, co UPG e co seu entorno, alfombra vermella, e esta cidade a disposición deles. E, sin embargo, a defensa dos intereses de todos os santiagueses, dedicarse aos problemas reais, acabamos de falar de vivenda, nada de nada. Por lo tanto, sí, a resposta é sí, Ramón. No momento, se os santiagueses nos dan esa confianza, ese pouco que nos falta para chegar a esa maioría absoluta, evidentemente retiraremos a estatua de Moncho Reboiras. Un, porque non ten relación con Santiago. 2, porque non hai consenso. E 3, porque antes hai moitos santiagueses
moitos empresarios do ámbito cultural, do comercio, bueno, moitísimos santiagueses e composteláns, santiaguesas e compostelanas, que terían que estar nun sitio tan privilexiado como a Carreira do Conde, e non, como digo, pois Moncho Reboiras, que eu lancei o reto, que me digan que relación ten coa nosa cidade. Bueno, pois a verdade é que chamou moito a atención, está xenerando moitísimos comentarios, tanto casi como as gárgolas dos tal dos reis católicos. Madre mía, bueno, nos acaba de escribir Carlos Enrique Fernández Coto, que acabamos de, bueno, estes días estivo conosco aquí en Onda Cero, que se están chamando mesmo de Televisión Española, porque se está pues transmitindo a toda España isto das gárgolas do hostal. Non sei como as ve vostede. Eu creo que despois de ler moito sobre o tema das gárgolas, por votar tamén é evidente que vai acabar sendo vaise corrixir, non? Quizáis o que nun papel pois non parecía ou non era tan non sei como poñer o adxetivo, estéticamente grosero ou feo directamente. Sí, que o papel aguanta todo, sí, non? É unha vez que, bueno, está a vista de todo o mundo que non pode quedar así. Lugar moi sensible. Imos a romper unha lanza polos expertos en patrimonio que quizáis non dimensionaron no papel o que despois é na realidade. Eu, polo que estiven escoitando, tanto o Concello, a Administración Autonómica, creo que tamén o propio Ministerio, todos están xa na liña de corrixir pois algo que é feo e grosero á vista de calquera que xa sin necesidade de ser experto en patrimonio, vamos. Nos queda pouquiño tempo. Agora vou preguntar pola Rúa García Lorca, porque nos acaba de decir María Teijeiro, Xunta Local de Goberno acaba de aprobar un modificado de novo de, bueno, pues retomar as obras. Por o momento ainda pues, estamos pendentes de cando vai ser, pero sí xa hai unha data para a finalización das obras, 22 de abril, pero non pasado mañana, non. O ano que ven, 22 de abril de 2027, pois a data prevista para a finalización das obras na Rúa García Lorca. Pois eu agradezo casi que estou facendo de alcalde na sombra, non? Porque todo o que denunciamos, todo o que poñemos sobre a mesa, curiosamente, resolvese en 24, 48 horas, non? O muro de Bonaval, pois que creo que o mesmo día que din a rolda de prensa que denunciei, creo que ese mismo día xa se firmou un estudio para ver como se arranxaba. O tema da policía no Obradoiro tamén, ese mesmo día, ou o día seguinte de denunciar eu o problema das dúas furgonetas do DNI no Obradoiro, pois tamén estaba case que a punto de solucionarse. Agora García Lorca, non? Que tivemos unha reunión pois con case 30, 40 veciños moi enfadados, e bueno, pois as 24, 48 horas veñen con esta solución que realmente neste caso non sei se tan siquiera unha solución, porque polo que di Ramón non teño información, van tardar un ano. Pois... que, bueno, ahora con María Teijeiro imos coñecer máis en detalle, pero a data de finalización prevista é 22 de abril de 2027. Bueno, pois cos plazos deste Concello, ese abril de 2027 pode ser perfectamente decembro do 29, non? Bueno, nin están o que teñen que estar, nin están escoitando a xente, nin informan a xente, e xa é triste que tiña que ir o principal partido da oposición ou o líder da oposición a un barrio para sinalar unha rúa que está nun estado lamentable, para que se poña as pilas este goberno e, bueno, pois fagan este anuncio que acaban de facer, que temos que ler a letra pequena. Señor Berea, por certo, falando coches híbridos, bonificacións hasta 2028 prometidas polo Concello de Santiago, incluso por escrito, pero pues, nos están chamando moitos veciños que teñen un coche híbrido que, bueno, finalmente esa bonificación non vai a estenderse ata 2028, sino que quedan en dous anos. Hai outros concellos, como por exemplo, creo que a Coruña, que mantén o 60% de bonificación. Dende o Concello de Santiago que é unha normativa europea, pero bueno, hai moitos veciños que, bueno, pues mercaron un coche, ao mellor, pois un dos atractivos é esa bonificación por escrito, hasta 2028, pero ora o Concello, pois, di que non, que 2 anos que non vai poder ser. Bueno, a desculpa da normativa europea xa vivimos tamén coa iluminación, non? Todas as cidades perfectamente iluminadas e parece que Santiago ten que estar a oscuras pola iluminación europea. Sona moi raro que se tes xa unha bonificación ata 2028, pois poidan quitarche un dereito xa adquirido, non? En todo caso vai na liña de, bueno, pois dun goberno que é ambientalista ou medioambientalista cara a galería
ou para a foto, non? Lembremos pois todos os verquidos que están facendo no río de Sar que non se lembran nesta cidade. Xa para concluir, me di, Carlos, que nos acaba de chegar son de o Consello da Xunta. Alfonso Rueda falando de 3.600 novas vivendas que se van a construir en Mallou. Escoitamos. A proposta da Consello de Educación é dentro da estrategia que está seguindo a Xunta de Galicia para reforzar a I máis G máis I galega tamén no eido da formación profesional, ou se acordamos triplicar o orzamento que ha de... Bueno, pois este non era o corte, non era o son, pero bueno, falou, estou, bueno, pois recollendo a información. 3.600 vivendas en Mallou, bueno, pois cantas máis vivendas fagan, especialmente aquí na zona norte de Santiago, pois moito mellor, claro. Bueno, pois é o famoso Ensanche Norte que está poñendo en marcha a Xunta de Galicia e que contrasta perfectamente co que vimos denunciando. Un goberno de BNG e de Compostela Aberta con competencias en vivenda que non fixo absolutamente nada, e un goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular que está apostando dun xeito directo, dun xeito claro e dun xeito contundente, tanto pola vivenda e polo alugueiro asequible. Don Borja Verea, portavoz principal do Partido Popular. Como sempre, nos quedan moitos asuntos no tinteiro, pero bueno, vinteiro luns de novo teremos a oportunidade de consultalos con vostedes. Señor Verea, moitísimas gracias. Un placer. Moitísimas gracias. Última hora en Santiago, María Teijeiro Durán.